Seguimos falando de Entroido. Se recordan nas pasadas datas de Nadal, estivemos en Figueiroa, en Cameixa, cunhas elaboracións moi artesanais e tamén moi orixinais. Pois agora, no Entroido, volvemos a estar ali, cun gran repertorio de figuras moi orixinais tamén. Despois das creacións que puidemos ver nas datas de Nadal en Figueiroa, Cameixa, desprazámonos de novo para comprobar as divertidas decoracións que crearon os seus veciños para animar o Entroido. Neste caso, as creacións, ademais de mecos personalizados como veciños do pobo, contan con algúns guiños como unha recreación da discoteca Isis Faria, unha gasolinera ou incluso un motel con todos os detalles ben coidados. Creamos aquí, sabedes, aquí esta calle, transformámosla casi non nun príncipe de Vigo, pero algo parecido. Intentamos por seguir desmontando de Navidad, xa montando isto. E despois, a mí ocorreuseme de dicir, que podo montar aquí? No Meideiro este, pois podo montar unha discoteca. Que discoteca? Unha discoteca Masins, no, perdón, ali Isis Faria. Entón, ocorreu montar a discoteca. E despois montei unha terraciña. E despois, como estaba xa tan aburrido de encher figuras, dixen eu, pois enchín unha figura sentada na mesa, perna cruzada, tomando o vermú. Entón, dixen eu, estou fartiño xa de encher figuras, E dime a paisana miña, dime, é porque non poso unha tipa aí cun lulú e tal? E eu, pois, é boa idea, mantei un luciño ali, a tipiña está tomando algo. Despois, hai unha televisión instalada, pois montei a gasolinera, para conseguir a bomba da gasolina, vime perdido, e dixen, eu é que lle podo poñer a muller por supermercado, unha gasolinera con supermercado. Bueno, entón dixen eu, é no xeante mideiro que podo faer. Por xeante mideiro dixen, bueno, pois mira, vou poñer un motel. Mándolle unha cama dentro, mándolle un tocador, mándolle, pois mira, unha parexinha aí, bueno, non en peló, senón, que aquí veño nenos, senón iría en peló. Bueno, e dixen eu, por mí esta calle ten de todo, porque temos a discoteca, chegas a discoteca, se te quedas sin gasolina, botas gasolina, e despois se estar moi cansado da discoteca, se adorme no motel, e despois a outro día a mañá, que faz? Vas ao mercadillo de Jaime, vas ao mercadillo, e despois aquí é isto todo así, amigos, isto son ideas, e a ver se po ano temos, eu que sei, máis cousas. Para elaborar estas creacións hai un gran traballo detrás, en torno a 6 semanas, dende que desmontaron o Belén artesán no mes de xaneiro. Pero a pesar do esforzo, o que máis conta é a satisfacción de facer algo para animar o pobo e que ademais atrae visitas de toda Galicia. Porque isto, o problema destes eventos necesitan moito tempo, que son 6 semanas con isto e 8 cos chirmes, que eu abandonei todo. Eu, desde que estuvestes aquí, non parei. E isto non pode faer un obrero, fago eu, porque xa vos contei da outra vez que estou diario na casa, e podo fer, porque senón isto sería imposible faelo, porque é un traballón, porque digo eu, e a quen se ten culpa? Dime moito, falo porque eres, que sí, que fago eu, pero o máis bonito disto é que veñen as 4 provincias gallegas, non van vir aquí, pero o Belén viñen as 4, hasta cando veo a señoriña de 86 aniños da zona de Lugo, de Sarria, e díxome, Rubio, cando desmontades? Diño, non se preocupe que vai estar toda a semana. Dixo, pois hai 3 netiños, entón, que pasa con eso? Esas cousas, dixi, pois ano máis.